Somos el sector más criminalizado y que obviamente se nos obliga a techar, creemos que injustamente. O sea, que los datos estadísticos del Ministerio de Sanidad indican que la hostelería no es el problema de los contagios. A pesar de ello, se nos limitaron a foros, se nos obligan a cerrar y seguimos pagando todo tipo de impuestos. Que nos ayuden en forma de indemnizaciones, en forma de condonarnos impuestos, darnos un respiro, porque hay muchos hosteleros no sector que estamos en riesgo de peche. Llevamos un año loitando, intentando loitar, intentando vivir, intentando comer. Non somos o problema. Nós queremos traballar, cumplimos coas normas, igual cun comercio de camisas, porque un cliente noso non pode tomar un plato quente mantendo as distancias e pode ir comprar unha camiseta. Que máis necesario? Nós queremos traballar, que nos deixen traballar, non queremos esmolas. A situación é crítica, crítica. Hai moitos negocios, moitos compañeiros que xa non chegan máis aló deste mes que teñemos, máis aló de febreiro. Nos actualmente estamos, bueno, como todos os locales de hostelería en Galiza, solo co servicio de recollida no local ou a domicilio. Nos temos pechado, porque nos somos unha cafetería pequena que vivimos do día a día, da xente de paso, da xente que vai a traballar, dos locales educativos que temos de arredor, e entón a nos, personalmente, o servicio de solo para levar nos compensa economicamente, non cubrimos nin gastos. Pois apretando moito o cinturón e confiando en que a cousa vaya para diante e se soluciona o antes posible. Hombre, un porcentaje de un 70%, porque claro, cando empezamos a facer algo xa nos cortan, xa nos... Entón o que exigimos é iso que están escoitando ahora mismo, que nos rescaten de verdad, como rescataron os bancos, o metal e outras industrias. Porque isto nos leva a ruína, porque movemos, a hostelería move o mundo, movemos todo, movemos moitos sectores. Que está pasando muy mal. Si nos cierras, apáganos.